Da Pobra a Madeira para realizar prácticas formativas. Dous alumnos do Divino Maestro súmanse ao Erasmus Pro e estarán 4 meses na illa portuguesa completando a súa formación. O Centro de Formación Profesional Divino Maestro da Pobra do Caramiñal participa un ano máis no programa Erasmus, pero este ano amplíase ao Erasmus Pro. Dos estudantes súmanse a esta iniciativa para realizar prácticas en empresas de rexión de Madeira durante 4 meses. E este ano é a primeira vez que pedimos para titulados. Entonces van a ir estes dous rapaces a Madeira a traballar durante 4 meses becaos por Erasmus e despois a partir do ano que ven xa temos concedida a acreditación, xa esperamos seguir na mesma liña porque o centro traballa tanto con formación profesional de grado D que o de sempre, ciclos, básica e traballamos moito tamén co grado C que son os certificados de profesionalidade. Entonces tamén queremos dar un empurrón para o tema Erasmus, que eles tamén teñen as mesmas ventaxes que os de FP de grado D. Polo que esta será a primeira vez que dous alumnos que obtiveron os certificados de profesionalidade de grado C participen no programa Erasmus Pro. Eso creo que somos o de los primeros ou de los segundos, pero que é novedoso. Deben ser os primeiros que van da zona do Barbanza, son os primeiros fijo. E de Galicia estarán entre os primeiros tamén. Esperamos que xa la ven, van sair a Madeira 4 meses. Nós temos colaboración co Instituto das Cualificacións de Madeira e entonces as profesoras dali tamén están pendientes das prácticas como estamos nós. O sea, colaboramos con Madeira, tamén temos colaboracións con Francia. De feito, ahora estamos colaborando nas prácticas de 10 rapaces do Liceo Marie Curie. Da rama administrativa que estarán por la comarca durante 3 semanas e logo será quenda do alumnado do Centro Pobrense de poñer rumbo a Francia para facer as súas prácticas. No referente aos certificados de profesionalidade, o Divino Maestro está a desenvolver diferentes cursos. Sobre que imparto yo, es el de gestión de recursos humanos. Y bueno, la idea de estos certificados van dirigidos a estudiantes que quieran o bien quieran reinsertarse en el ámbito educativo o incluso pues, o en el ámbito laboral, o incluso también personas que puedan estar desempleadas, pues puedan volver a reinsertarse en el mercado laboral. En ellos lo que tratamos es de ofrecer sobre todo pues ofrecer una impartición de unos conocimientos teóricos, pero tamén, sobre todo, prácticos. Para que os estudantes apliquen todo o aprendido nas prácticas en empresas antes de incorporarse ao mercado laboral. O alumnado afronta con gañas e ilusión este período de 4 meses de prácticas en Madeira. Bueno, a nivel personal, pues lo que se puede esperar, ¿no?, de una experiencia de estas, que visitar el país, un país diferente, al final estás solo, sin tu familia, es otro modo así como de aprender también. Y a nivel profesional, pues también aprendes un trabajo en el extranjero, practicas con otro idioma, lo aprendes. Nervios no como tal, tampoco muchos, pero bueno, sí, una sensación nueva. E a súa compañeira Laura Sánchez afronta esta experiencia como se fora única, porque só se vai vivir unha vez na vida e espero que me axude a encontrar traballo do meu vivir nun país lejano, sin teus pais, ni nadie, vai ser un pouco complicado, pero espero vivilo o mellor posible e aprender un idioma novo, que o portugués, que sea como o gallego, é un pouco máis difícil, e o inglés tampouco non vou moi ben, pero bueno, malo será. Os alumnos viaxarán a Madeira este domingo día 25 acompañados polo coordinador de formación de adultos. Alí botarán 4 meses formándose en actividades de xestión administrativa e en operación de grabación e tratamento de datos e documentos.